Convivir en igualdade, con Clara de Sá. Do 8 ao 27 de novembro, en Santiago de Compostela presentase Cine Europa 30 anos, mostrándonos outro cine, un cine diferente, un cine que ás veces non pasa polos circuitos comerciais. Temos a sorte de ter hoxe con nos a uns dos participantes nesta mostra. Eles son Ovidio Fernández e o seu fillo Abdi Fernández. Benvido, boa noite. Hola, boa noite, claro. Que tal, Abdi? Bien. Eles vanos falar dunha estrea que vai ter lugar o día 19 no Salón Teatro ás 4 dentro deste ciclo Cine Europa, unha película documental que leva como título Shoots from Abyssinia, o sur. Ovidio, para empezar, que é este título? Que significa este título? O título ven como consecuencia de que a segunda parte dunha historia que iniciamos no ano 2010. Naquel caso recorremos o norte de Etiopía, recuperando as raíces máis profundas daquel país, e onde o protagonista foi o irmán de Abdi, o maior Abdul, e era unha inmersión aquel país para recuperar aquelo, non? Naquel momento titulamos Shoots from Abyssinia porque implicaba xugamos con todos os sentidos desa propia palabra, non? Por un lado, disparos non só de armas, sino sobre todo de cámara, de disparos, fogonazos de flashes de cámaras, e incluso a propia palabra en inglés, a traducción pode ser utilizada como brotes verdes. Naquela época xugábase moito con este termo. Entón queda a necesidade de facer unha segunda parte porque tiñamos que recuperar o sur. Mantemos para utilizando a palabra bioloxía, non? En vez de triloxía, sería bioloxía, e recorremos o sur, e por eso decidimos cambiar o nome. E desta volta o protagonista decimos que Abdi, pero narra a viaxe destes dous irmáns, que viaxen á súa terra natal, a Abyssinia, Etiopía. Abdi, contanos como foi para ti, que tires o protagonista, o que saes aí un pouco nos primeiros planos, como foi para ti esta viaxe? Contanos, a ver. Ti xa coñecías a viaxar a Etiopía? Sí. No primeira viaxe foras co teu irmán tamén, non? Sí. E desta volta, que ti foches máis protagonista que a teu irmán, como foi un pouco esa experiencia? Bueno, pues fui sabiendo que iba a explorar mis orígenes, de dónde venía, la tribu. Foi sorprendente para ti, por exemplo, atopar esas orixes, a chegarte ao lugar onde viches, eses antepasados, onde nacían os teus antepasados, non? Nesa tribu. Como se chama esa tribu? Gurage. E a que se dedican? Que fan? Contanos así un pouquiño. Pues son moi traballadores. Son moi traballadores, pero que fan? Pastorean, cultivan, que fan un pouco? Contanos. Creo que fan de todo. Fan de todo. E onde viven exactamente? Onde están situados? Obvio, a ver, neste vídeo, onde están situados xeográficamente? Sí, supoño que foi o despiste do coche o que nos desorienta. Está a camiño do sur a uns 150 kilómetros da capital. 150 kilómetros da capital. Sí, é unha etnia moi curiosa porque en Addis Abeba, na capital, a gran maioría dos negocios os levan eles. Son uns hábiles comerciantes, son os que se dedican aos negocios prósperos que hai polo país, casi todos diríamos que están a súa man. Non dixemos, pero todos entendemos que Abdul e Abdi son dous irmáns que proceden de Etiopía e que foron adoptados por Ovidio Fernández, que é o seu pai. Cando viñeron eran moi cativos, moi pequenos, non? Sobre todo Abdi. Cantos anos tiñas, Abdi? 4. E agora tes? 15. Este documental, esta segunda parte do documental, grabástela o vídeo aí no 2011, creo, non? Sí, correcto. No 2011 gravámoslos seguidos. A primeira parte e a segunda. Na primeira parte gravamos en 2010 e esta no 2011. Lóxicamente temos que facelo en períodos vacacionais porque estudian. Entón facémoslo en xullo e agosto. Tardamos tanto porque é unha obra propiamente dita de autor. É dicir, o autor fai todo.
O autor grava, o autor edita, todo. El elabora o guión despois de chegar, ainda que se leva a traballar con un borrador. O importante é vivir a experiencia e deixala madurando. Creo que desta vez a deixamos madurar demasiado, pero cando un viaxa nunha experiencia deste tipo, ainda que se leve un guión previo, non? Un guión de, bueno, pois o que se quere tratar e o que se quere falar, imagino que son moitas as sorpresas que aparecen no camiño, non? Cousas que as que non se contaban. Bueno, eu creo que casi todo o que vas descubrindo é novedad. Sobre todo no sistema que eu teño de traballar, si un pouco caótico, de non apenas preparo as viaxes, pero que me gusta tamén sorprenderme polo que vou atopando. Non sabíamos moi ben a onde íbamos a dormir, onde íbamos a comer, ni siquiera se íbamos ter esa opción, non? O que sí que creo que foi un pouco complicado ás veces era moverse polo país. Tiñades que levar pois unha especie de escolta ou alguén de seguridade, non? Sí, a ver, o país é moito máis tranquilo do que da imaxe do que se pensa. Temos, sí. Ahora, ben, aí tuvemos un problema na fronteira con Eritrea, en Danakil, no deserto de Danakil, porque periódicamente hai unha incursión de individuos con ánimo de sacar pasta vandálicos, que entran e se ven algún turista por ali perdido, como se deu caso un ano seguinte a estar nosotros, producir unha emboscada. Entón tuveron que intervir, te obligan a levar a 3 militares para o que queiras ou non tes que levalos, pero quitando eso o país está relativamente tranquilo. Ahora mismo está en moda, sobre todo despois da Olimpiada, de que o atleta Oromo etíope entrara na meta dando a señal do seu país polas protestas que están tendo. E foi unha carnicería porque houve unha manifestación reprimida con moita forza. A cousa quedou bastante tranquila, hai unha tensión latente, pero relativamente tranquila. Cando pensamos en África, pensamos nesas belezas, nesas paisaxes, nesas postas de sol, e tamén pensamos nos animais. Abdi, tiveches a fortuna de atoparte con algún animal destos que vemos dende a casa moitos nos documentais, non? Contame, a ver. Pois estivemos cos monos, que eran moi divertidos, cos cocodrilos, poucos, pero ten que impresionar ver un cocodrilo así en directo, sí. ou non? Sí, non? E elefantes? Vistes elefantes? Tamén creo que son impresionantes, non? A vez achegados ata eles, claro, vistos desde lonxe, bueno, ben, pero creo que son impresionantes, además que creo que teñen un xeito de reaccionar tamén un pouco así ás veces. Sí, parecen agresivos, ou non? Non son tan así tan tranquiliños como parecen, non? Como parece. E leóns, vistes leóns? Non. Non. E eu sei que dormistes algunha noite pois a casi que ao raso, como quen di, e que é o que máis inquieta cando un dorme así ao raso nun país como África? Cales son eses sonidos que se escoitan pola noite? Bueno, eu dormín toda a noite, pero... Ti dormistes toda a noite, que sorte. É que dos 4, porque na viaxe teño que recordar que vai... que a miña filla Catarina, que é a maior dos 4 fillos, fixo as xestións de produción, non dormimos ningún, excepto ele. Dormiba a perna solta. Era imposible dormir. Hai que decir que estábamos a temperatura máis baixa que tuvemos foi 35 grados. Era un calor insoportable, polo día chegaba aos 50. Entón se trataba de pasar a noite simplemente. E claro, imagino que os ruidos e a falta de luz, eso non é así un pouco inquietante, polo menos? A ver, eu como son ancarés non me chama a atención porque o silencio da noite, aparte que non hai contaminación lumínica de ningún tipo, claro. O ceo será espectacular. Sí, o ceo espectacular. Pero bueno, eso tamén non podemos vivir nos Ancares, ainda que parezca que non. Bueno, se nos subimos alá un pico... Reivindicamos os Ancares. Claro, é un silencio que interferido apenas pois porque unha das anécdotas que nos pasou que estábamos dormindo e eu sentía moi cerca un ruido extraño. Entón xa me fastidiei, xa puxen a Katia en alerta a ver que está pasando. Hai un ra.
encendín, porque ali o que se utiliza é o móvil coa luz para todo, fomos iluminando e claro, vemos que estaba unha cabra roendo na esterilla onde estábamos dormindo. Era un ruido a mí me acojonou, que casi borrou a roupa, pouco máis, non? Abdi e Abdul foron os dous irmáns, non, que estiveron ali. Abdul xa era máis coñecido porque xa estivera o ano anterior, non? E Abdi, pois, atopábase, bueno, pois, con todo eso primeiro, por primeira vez. Cando viches os nenos da túa idade, máis ou menos, non? Como xogan, como se moven, como que o que fan, que foi o primeiro que che veu a cabeza, Abdi? Porque claro, ti levas moito tempo aquí en Santiago de Compostela, xogas vos cos nenos, estás nesta outra cultura, e unha vez que chegas ali e atopas con eses nenos da túa idade, que o que fan eles? A que xogan, por exemplo? Que che sorprendeu? Pois que están felices todo o tempo, xogan con calquera cousa. Contalle, por exemplo, a anécdota do que é poñer en valor ao das botellas de plástico da auga, non? E de que levábamos botellas de agua e unha vez que a bebíamos, os rapaces se peleaban por ela. E si, por exemplo, ibas no coche, ali non hai basura como tal aquí. Entonces, sobre todo en zonas máis pobres do sur, tú tirabas a botella e inmediatamente pola ventanilla 10 ou 15 rapaces aparecían peleándose pola botella, porque eso é un ben de uso, se utiliza para calquer cousa, para ir buscar leite, para levar auga, e o acceso moitas veces non o teñen fácil, entonces recíclase absolutamente todo. Entonces, tirar unha botella en África non ten ningún problema ecolóxico, porque vai a ser reciclada inmediato. E, por suposto, que ves os rapaces que, como el dice, como dice Abdi, non? É dicir, calquer cousa lle sirve para ser felices, para interactuar con esos xogos, non? Ti como pai, Ovidio, como neste caso pois realizador desta película documental, como foi para ti pois achegarlle aos teus fillos, non, esa cultura? Complicada a resposta, non? Que é a súa cultura? É a súa cultura. Un acaba asumindo, eu asumín ese país como o meu desde un primer momento, unha vez que Abdi ven para Santiago e é un membro máis da familia, sinto a necesidade, por suposto, de recuperar as raíces que hai ali, e moito máis aínda cando chega o irmán Abdul, que ven despois, porque xa é un adolescente. Entón temos que demanda información, fai preguntas sobre de onde veño, que son, que fago. Eso nos permite pois facer unha inmersión no país que ten tres componentes, unha, conocelo, é dicir, meternos no seu mundo, que lo reconozca, porque non todo o mundo, sendo dun país, conoce o seu propio país. É dicir, hai xente que nace en Galicia e desconoce Galicia, ou hai xente que nace en Madrid e desconoce España. E eles, Abdul había nacido en Addis e desconocía moito o país, conocido por documentales, por series, por películas. Eso fixo que eu me plantexara facer esa viaxe con el e descubrir o país. E o descubrimos xuntos. Para min eso foi unha viaxe iniciática impresionante, porque foi reencontrarnos co país. E quedábanos pendiente a segunda parte. A segunda parte, por eso fomos alá, e tratábase de facer, de dar un completo. Eu supoño que a todos nos gustaría, por lo menos a min me gustaría, que o día de mañá, desde o punto de vista egoísta tamén, poder verme plasmado en algún documental de cando eu era pequeno, non? Efectivamente, sí. Todos nos gustaría un pouco recordar eso, ¿no? Recordar aquilo. Eu, ojalá, dentro de 15 ou 20 ou 30 anos, eles, cando vexan os documentales, o vexan como algo máis que eso, non? Hai moita historia, non? Non falamos de aspectos técnicos, nin de, bueno, pois, se custou moito ou pouco facer todo isto, non? Porque sabemos que no fondo o que hai moito aquí de persoal e de aposta, non? Por amosar todo eso. Pero cantas horas, cantos días, cantos kilómetros? Vamos a ver... Cantas cidades recorridas? Moitas, innumerables. Tuvemos en torno a casi un mes. Un mes alquilamos na capital un todoterreno e os 4 nos marchamos hacia o sur. Baixamos hasta a fronteira de Kenia, recorremos, entramos en contacto con moitas etnias,
algunhas moi oscas. Os Mursi, por exemplo, foi unha situación moi tensa, porque aquí, bueno, Abdi foi dos momentos máis fastidiados, porque é unha etnia que vive ao marxen, van por libre, e cando ven algún turista que se acerca, pois é un agobio, sobre todo mal entrenado, o único que queren é que tocarte, sentirte, e que lle des algo de diñeiro. Eso foi unha situación... Claro, eso chega a intimidar, sí, sí, foi un agobio, sobre todo para o pequeno que, bueno, menos mal que a irmá interviu inmediatamente, o sacamos no coche como podemos. Ahora o recordamos con humor, claro, pero naquele momento se nota moi ben no documental, cando vemos esas imágenes se nota perfectamente. Pero bueno, kilómetros, facerse unha idea de que Etiopía é como Francia e España xuntos. Estamos falando de 1.100 kilómetros cuadrados. No, perdón, sí, 1.100.000 kilómetros cuadrados. Entón é moi grande, é dicir, recorremos un territorio similar á península, de esquina a esquina. O sea, faríamos, eu calculo que foron uns 4.000 kilómetros, 4.500 kilómetros, máis ou menos. E o número de etnias é impresionante. Depois notase perfectamente definidas o que son os agrícolas dos que son os pastores. É dicir, os agrícolas, a xente que se dedica aos labregos, acostuma a ser xente moi tranquila, moi pausada, igual que aquí, sí, que aberta a todos. Os pastores xa son xente nómada, co caso dos Mursi que che contaba, xente acostumbrada a lidiar por las distintas áreas, entrar en conflito cos veciños, porque se lles meten a finca co ganado, que se non se lles mete, ese é o máis. Pero bueno, houve experiencias moi bonitas, por exemplo, o río Omo, que o cruzamos en unhas canoas que parecían, decía Catarina, que eran como cacahuetes gigantes, sí. Son como árboles vaciados por dentro, e a verdad que impresiona, vamos un pouco acojonados. Os que tivemos a sorte de botarlle unha ollada xa a esta película documental, temos que decir que as imaxes son impresionantes, e todo eso que o vídeo nos conta, bueno, pues podemos velo aí, non? E case que participar como se fósemos nós tamén nesa expedición. Bueno, pues encarecidamente recomendamos esta película documental, porque nos parece algo realmente fermoso, non só polo que se fai, polo que se enseña, sino polo que hai detrás, por ese afán dese pai que os seus fillos coñezan as súas raíces. Estaríamos conversando o vídeo pois todo o programa, pero o tempo sabemos que na radio é limitado. Gustaríame, antes de rematar, que me contarades algunha anécdota, os dous, algunha anécdota de todo isto que a vos pues, marcou os de algún xeito, de todo este proceso, algo que vos chamara a atención. Eu quizás de unha discusión que tuvemos en un hotel donde Catarina, é dicir, fomos a orientar precios e nos querían cobrar un precio, despois nos cobraban outro, porque éramos blancos. Claro. Inmediatamente Catarina se puxo histérica e os acusou de racistas. E ao final te das conta de o que é o racismo, non? Claro, o racismo é aproveitarse, non, é aproveitarse do outro, terlle medo ao outro, pero ao mesmo tempo que a necesidade de sacar o que ten, é dicir, tú me estás quitando, é dicir, non é cuestión, o racismo non é cuestión de color, nin de raza, non, é cuestión de clase social. Bueno, tuvemos outra que a mí me acojonou moitísimo, nun hospital ao sur, cerca de donde estuvemos, cerca dos Gurage, si nos pasou que estábamos facendo unha entrevista con un señor, un médico que falaba español, que estuvera en Cuba, e en ese momento entrou a autoridade, nos retiraron os pasaportes, levábamos 3 días ali e eu daba por feito que xa nos volvían para España, porque estaba prohibido gravar ali. Eu pensei que iba con toda a discreción, pero alguén se foi da lengua e dixo que estaba desgravando, claro. E os permisos son moi complicados, non? Abdi, para ti que foi así o que máis te impactou? Se houve así alguna cousa, igual é difícil recordar, non? Pero pois as hienas. Conta. Íbamos de noite
Eu pensaba que íbamos a dormir xa, paramos nunha pequena cidade, eu non me enteraba case de nada, vexo que estaban dando de comer as hienas. Pero dixeronme se quería probar a darlles. Eu evidentemente dixen que non. Dixeche que non, de entrada. Non. E que eso ten que ser, o sea, eles danlle de comer as hienas. E como é? Sí. As hienas achéganse e comen do que eles lle ofrecen na súa man ou lle poñen ali a comida? Non, agáchanse, coñen un trozo e... Bueno, parece que controlan, pero creo que non. Que medo, non? Ovidio Fernández, Abdul Fernández e Caterina Fernández. Eles foron os que viaxaron. Hoxe estamos acompañados do pai e do fillo. Dicíamos que foron os que viaxaron a Abisinia, a Etiopía, para realizar estes dous documentais, un do que xa falamos hai algún tempo e este outro que se estrena o sábado 19 no Salón Teatro ás 4 da tarde dentro do ciclo Cine Europa. Moitísima sorte, moitísimos éxitos e, bueno, non perdades este documental porque paga a pena. Sobre todo é unha hora de duración, non, o vídeo? 98 minutos. 98 minutos, un pouco máis dunha hora, pero que se pasa enseguida porque realmente estamos gozando dun espectáculo que paga a pena. Moitísimas grazas aos dous por acompañarnos hoxe aquí na Radio Galega. Moitas gracias a ti. Convivir en igualdade. Radio Galega.